Pois aporta basicamente unha visión distinta. A ver, cualquera que sea o medio, sempre cando tenga xornalistas novos ou expertos novos, dá visións distintas. Nese aspecto, todo o que sea plural está ben. E supoño que tocará desde o punto de vista próximos ao país, xa hai medios que os tocan, pero bueno, tocaralos dunha forma distinta, e creo que nese aspecto a pluralidade é moi importante, que haya puntos de vista distintos, e nada, e creo que non ten. Esa é a súa principal función. Os directores así tendrán os seus propios criterios, eu son, pois, un mero colaborador na medida que poda botar unha man, pero me gustaría que foras, pois, unha especie de xornal non que dera noticias, sino que comentara as noticias. O sea, eu creo que o xornalismo de actualidade, de dar novas ao momento, eso claro, eso está, co internet así xa non ten moito senso, pero si o feito de reelaborar as noticias, de dar unha noticia, interpretala, explicala e profundar nela, como unha pequena ou unha amplia explicación desa noticia. Nese aspecto creo que é innovador, porque os xornais moitas veces tenden á inmediatez e a dar noticias moitas veces que veñen das axendas e non as reelaboran. E creo que podría ser positivo neste aspecto, sempre cuando non se centren neso de inmediatez, e pa eso están as páxinas web, sino coller os temas e interpretalos, pois en clave galega ou en clave nacionalista ou en cualquier clave que sea de interese para o país.